Pois intentei contar a historia da maneira máis lírica posible dentro dunha narración realista de feitos que ocurriron realmente na Galiza. Documenteime todo o que puiden e tratei de describir aquel mundo como eu penso que ocorreu. Desde pequeno escoitara falar de historias do tempo do Volframio, que para mí sempre era un mundo como de fantasía, parecíanme as historias que contaban de como unha película do oeste. Non podía imaginar como podía ter pasado aquelo tan perto de nós, non? E como sería. Despois investiguei na historia e descubrín que o mundo era aínda máis sorprendente do que eu imaginaba, non? Con espías alemáns, con submarinos na guerra, a batalla do Atlántico, submarinos afundados aquí nas nosas costas, xente armada pola rúa, unha subversión social impresionante, era algo sorprendente. Eu lín hai moitos anos un libro de Cortázar que dicía que o verdadeiro autor non tiña que buscar o estilo, porque o estilo xa o levaba posto. Penso que o mellor que eu podo facer é intentar contar a historia da mellor maneira posible sin pensar demasiado no estilo, porque si pensas, por exemplo, cando faz unha novela ou cando faz unha película, si pensas en facer cultura, probablemente o que faz é perder ao tempo. É como si estás facendo deporte, en vez de intentar meter gol, intentas facer deporte. Xa estás facendo deporte, o que tens que intentar é meter gol. Pois con unha gran ledicia, porque un premio desta importancia é como unha frecha sinalando a miña obra, non? E creo que eso pode axudar para ter máis lectores e para poder seguir adiante, porque a miña intención é seguir escribindo, igual que a miña intención é seguir rodando películas, pois tamén penso seguir escribindo novelas. Este inverno tan longo, non quero esquecer o teu respirar morno. Soño comencer, noite xa teño abondo. Cargo meu pincel, busco acordo teu.